Boas noites, galegos, galegas e xente del mundo. Hoxe vou facer unha reflexión dos camioneros, que estuve hoxe pola mañan con eles, e ora pola tarde ainda os fun visitar, que xente boa, aí en Porriño, a verdade, xente boa, auténtica xente. E nada, eles dicen que teñen que facer presión para que hai xente por todos lados tamén parando os camións, que hai que botar unha man, que non é coller e deixar o choio, que ao final iso quedou nada, porque iba a andar 20 céntimos un litro, pero ao final se subiu 15 céntimos, ainda non roderon, pero se subiu 15, desde que dixeron que daban unha axuda. E mañá subirá 10 máis, e pasado 10 máis vai estar a 2 euros e pico gasoil, como dicen eles. Pero eles están aí protestando, facendo forza. Pois dice que tiña que parar todo Dios, pero que a xente non para. E logo tamén algúns me dicen que son comprensibles, que entenden, porque a xente ao final non pode parar porque un ten unha letra dun camión e ao final ten que funcionar, senón como paga a letra, quitan o camión. Logo hai empresas grandes tamén que son multinacionales que teñen autónomos, non importa 3 carallos que tipo autónomo gana un peso ou non. Eles con ver os portes e quedar con a súa comisión, entonces está así montado o chollo e como dicen eles é complicado todo isto. Pero, finalmente, a conclusión, dicen eles, quen vai pagar isto? Isto vai pagar o consumidor final. O consumidor final, porque eles ao final teñen que subir o porte. Teñen que subir o porte, porque non lle dá. E vos diredes, bueno, se subir o porte está solucionado. Bueno, pues, o consumidor final vai ser o que está jodido. Pero a parte disso non é só vai ser o final, porque logo tamén hai o que se chama a competencia. Hai as empresas moi grandes, que teñen inversores que teñen todo pagado, e non teñen problema, porque teñen inversores e aunque ganen moi pouco na empresa, van cobrar o porte máis barato. E o mediano ou o pequeno non vai dar, non pode facelo, porque imagínate un mediano, como dicía un tipo hoxe, eu teño 3 camións, 2 son novos, e teño unhas letras que pago todos os meses. A un día, se eu regalo o porte, non me dá para pagar a letra. Ao final, teñen que levar os camións. Claro, cada un tamén sabe as súas situacións. É que xa o que non miramos ministros destes asesores todos que hai, que tiñen que baixar a ver a situación de cada unha. E ese tipo comprou uns camións para generar postos de empleo, para ir el mellorar tamén, claro, pois se arriesga, pero ahora está jodido. Que vai pasar? Que el non vai competir cos grandes empresas que van subir só un pilín o precio, aunque perdan algo máis, ou empresas que contratan a autónomos e dicen, tú tes ir por este porte, se queres ben, e senón vai outro, sempre vai ir. Ao final van estar arruinados, pois os camioneros teñen que coller subir o precio bastante, os que non aguanten terán que vender o camión e menos chofers, porque se a vida é así. E a empresa grande vai ser máis grande ainda, sempre foi e sempre será. Agora ainda, como pasaba aí cos... Me dicían tipo, xe, comprar uns tomates ao supermercado, 4 tomates, 5 euros. E boten a culpa na televisión, sale, a culpa é do transporte. Eles ainda non subiron o precio. Como dicen eles, nós ainda non subimos o precio das cargas, estamos vendo cartos. Pero subiu o tomate, non subiron nin a nós, igual non subiron un 2%, dicía, ao mellor só que ainda non subimos esta suba do último do gasoil. Igual non subiron un 2%, pero o tomate subiu un 40 ou un 50%. Se o agricultor non subiron un peso, que está na calle tamén protestando. Quen está na calle agora? Quen está na calle protestando? O agricultor e o transporte. Eu dixímolo hai tempo que a vida é dura e máis que se vai por, non me fixeses caso. Deixamos andar, pero hoxe tamén me contaba aí un señor que non viu isto na vida, que leva 30 anos no transporte, que ele traballando foi criando a súa familia, bueno, mantendo a súa familia, ten 3 filles, que montou a súa casa, ten a súa casiña, que non de andar co camión para diante e para atrás traballando para poder ter iso, que non é unha cousa de outro mundo, un normal que pode ter case un empleado, que non tuvo tempo para estar criando os rapaces, e agora bota de menos iso, os fillos. O tipo ten 61 anos, 62, eu dixo. E agora mesmo tuvo que pedir hai pouco un crédito encima da casa para aguantar a empresa. E ainda non fora a suba grande do transporte. Entón dice agora que teño que eu jubilarme e perder a casa, ainda por riba, todo o que fixen toda a vida para estes cabróns. Iso é o que contan as empresas pequenas, a xente da pé, a que hai que escutar. O resto é todo politiqueo, como os sindicatos. Os sindicatos iso é están xa amañados cos políticos para calar a boca ao grupo que teñen debaixo, sempre foi así, iso foi así xa, os sindicatos, bueno, vamos a cerrar o trato así. E ao final, toda unha mafia, toda unha mafia. Pero que vai pasar con todo isto, chavales? Que o cidadano da pé, cando vos dicía as subas de cobran 1000 euros, todo Dios protestaba, no, o empleado ten que ganar máis, no. Vamos a ver quen vai salir á calle ao final, Vades a ver cos 1000 euros ou 1000 e pouco euros que cobrades ahora mesmo, a ver cantos poden dar pagado
todo o que vai subir todo. Xa veremos. Iso vamos ver despois. Se non, seguime no próximo capítulo, vou explicar mellor. Pero vou facer as contas esos 2.000 euros que gana un, para que che van valer. Esos 1.000 euros.